Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, este espazo da madrugada correspóndelle a un extraordinario persoeiro, un home polifacético, Armando González López, ademais de ser un mestre da palabra, é un puntal no mundo cultural, dentro e fora do grupo cultural Nós a Xente do Redor, no que para min é unha honra compartir espazo e disfrutar da súa amizade. Hoxe porei voz a un delicioso poema que Armando regálanos no número 18 da nosa revista e que leva por título O lume frío. O lume frío. Chega mostrando a faciana máis doce, cun sorriso amable ao seu maíno roce. E vaise convertendo sorte a sorte, pico a pico, no agre bico da morte. Xute a xute, azacotando a adicción, co seu lume frío sempre a carón. O doce vaise trocando en amargo, o amable sorriso faise letargo, e o bico volvese mordedura co que se vai xuventude e frescura. Pouco a pouco, como as pedras da corga feren nos pés, e frea como a torga. Deixas de ser ti a ser en ninguén, transparente a xente e do demo recén. Ves caer ao teu lado compañeiros, como na guerra os soldados primeiros, mais non das voltas sobre os teus pasos, cego de consciencia e de fracaso. Pensa que sempre existen unha saída, unha man amiga, unha nova vida. Grazas, Armando.